Acompañada pola directora xeral de Persoas con Discapacidade, a conselleira de Política Social coñeceu de primeira man as actividades medioambientais que desenvolven os voluntarios da Asociación Amicos, principalmente relacionadas co coidado dos mares. O que facemos é moitas recollidas de lixo, facémolos de diversas maneiras, a pé, en kayak, de forma submarina. Evidentemente non nos metemos nós, pero temos algúns compañeiros de cofradías que nos axudan. E despois tamén faríamos tareas de reinserción de especies en peligro de extinción. Por ahora, as que estamos traballando serían con laminarias, que é unha alga parda, con zostera, que sería unha planta acuática marina, e con gorgonias, que son os corales das nosas costas. Na súa parada no Centro de Atención Integral de Comoxo visitaron o laboratorio de algas, onde os usuarios lles amosaron as técnicas para a recuperación de diversas especies en perigo de extinción. Os mariñeiros veñen ca pesca accidental, van a traballar ao mar, ca pesca accidental tenemos os corais. Entonces no laboratorio, na lonxa de Amicos, insertámolas, collemos unha pedra de aquí, que os chicos da residencia pintan e todo eso, poñemos dous estratos, poñémola toda e poñémola dentro dos tanques. E cando estean tal, van nos tirar os mariñeiros. Fabiola García, que deixou a súa pegada nunha das gorgonias recuperadas, puxo en valor o importante papel que realiza a asociación, non só no eido da formación e inclusión das persoas con discapacidade, senón tamén pola súa contribución á recuperación do ecosistema mariño. Este proxecto cabalga de continuar coidando os nosos mares, continuar coidando a nosa ría, pero sobre todo continuar nutrindo de máis corales e protexendo o noso rico patrimonio natural. Quero felicitar en nome da Xunta de Galicia a todo o equipo que forma parte deste proxecto, tamén as súas profes, aos docentes, pero sobre todo a ilusión que lle poñen todos os usuarios que forman parte deste centro en continuar coidando as nosas rías, protexendo os nosos mares e tamén continuar limpando todos esos residuos que aínda existen nas nosas costas. A xornada rematou cunha visita á illa de Sálvora para participar na limpeza de fondos mariños levada a cabo por mergulladores da Confraría de Aguiño.